Barbantia e o Ateneo de Ribeira uníronse novamente na presentación de Coimbra, novela de Xosé de Cea na que afondan na migración e no desarraigo. A cultura volveu a encher o calendario esta fin de semana. O Ateneo Valle Inclán de Ribeira abriu as súas portas para a presentación da novela Coimbra do escritor Xosé de Cea. Este acto, impulsado pola Asociación Barbantia, converteuse nun coloquio no que se afondou nos temas que se tratan na novela, principalmente a migración e o desarraigo, algo que o autor viviu en primeira persoa, xa que os seus pais, naturais de Palas de Rei, trasladáronse a Barcelona, onde naceu de Cea para volver a Galicia aos 14 anos. Unha proposta narrativa que tamén foi finalista no Premio de Narrativa Torrente Ballester na nosa lingua, convocado pola Deputación da Coruña no ano 2020. Esta obra non é unha grande aventura, non ten un argumento complexísimo, non ten unha estrutura na que uns personaxes teñan unhas, digamos, unhas vivencias extraordinarias. É dicir, é a vida de calquera neno, de calquera suburbio, de calquera cidade, dos anos 70, pero está escrita, porque outro día preguntábame alguén, e paga pena ler esta obra? Sí, moito, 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 porque é unha obra intimista, pero que nos mostra moitísimos elementos que para moitos de nós son absolutamente comuns. Como a situación social que se viviu nos anos 70 e que mudou o pensamento da sociedade. De Cea amosa tamén as súas vivencias dunha forma moi sinceira. En Coimbra afonda no desarraigo que sentiu abandonar a súa vida en Barcelona para volver cos seus pais a Galicia. Pero eles puderon regresar, e ao regresar atoparon o lugar de onde marcharon, verdade? Eu cando eles regresaron, que para eles foi o ideal, non regresar á terra da súa infancia, para mí foi o exilio. Claro, eles probablemente non se decataron, pero de eso xa se fala na segunda parte desto, que decir, toda esa parte. Pero, bueno, dende aquela, eu creo que ese desarraigamento que nunca o verbalizara, que nunca mencionara, nunca fun consciente del, eu creo que me modelou como persoa, non? Con, bueno, moitas taras de carácter que teño probablemente veñan de aí. Bueno, e marcoume, e o certo que ese tipo de desarraigamento somos un pobo de migrantes, non? Na literatura galega creo que se tratou amplamente o tema de migración, pero eu creo que se tratou moi pouco o tema dos que nacimos na emigración, que nos sentimos de alá e nos obligaron a vir para aquí, non? Unha realidade que quere plasmar no seu libro, xa que apunta que era unha cuestión a que buscou resposta. De onde son as persoas que naceron fora e volveron á terra? Todas as citas que hai ao principio falan dese tema do desarraigo. Hai unha de Pura Salceda, non? Pura Salceda é unha escritora filla de galegos, non? Que naceu en Barcelona, se criou alá, ali traballa, non? Ali desenvolveu a súa carreira profesional e ali vive. Escribe en galego, non? E hai un momento na súa novela, O Paxaro de Nácara, que fala de onde somos realmente. No acto de presentación tamén estivo presente o presidente de honra do Ateneo Valle Inclán ribeirense, Santos Oujo.